¿Cuántos temas se nos preparan? Bueno, buen día a todos y a todas. Estas cosas que eso pasan, lo parlamentarismo, eso de que un grupo presente una iniciativa y tenga 5 minutos para defenderla y el resto 10 para contestar, es de esas cosas que eso pasan en estas realidades paralelas, las que se convierte a veces un parlamentarismo. Nos plantexamos a necesidade da regeneración democrática. Non se pode plantexar que se queren facer pactos contra a corrupción e acabar de votar en contra da comparecencia do presidente ou ser incapaces de apoiar esta petición dunha comisión de investigación. Non se pode facer eso salvo que vostedes sexan o remake do Soprano en Galicia. E parafraseando o Soprano, o presidente da Xunta aparece no sumario. A conselleira aparece no sumario. Os amigos do presidente aparecen no sumario. O Partido Popular aparece no sumario. Tal vez é que dentro do Partido Popular e do Goberno Galego sexan vostedes o suficientemente vago para facer calquera outra cousa. Porque o Goberno Galego está preocupado de solventar o desemprego, a situación dos nosos maiores, dos dependentes. Pero, en cambio, o Goberno Galego está inmerso sempre en sumarios de casos de corrupción. Por tanto, non serve de nada falar de que se trata de acabar acordos contra a corrupción, cando o Partido Popular está no centro de todas as tramas, cando teñen convertido a corrupción nunha forma de goberno e teñen permitido que a corrupción sea un deses mecanismos polos que o poder económico controla o poder político. Por tanto, é unha responsabilidade hoxe do Partido Popular dotar a esta institución dun mecanismo de investigación da corrupción que se ten dado na trama Z. Porque ten algunhas casualidades, ou polo menos coincidencias con casos anteriores que non debemos esquecer. Porque aquí parece que o Partido Popular esquece aquel afer na Ría de Arousa. Hai conseguidores que dormen en Montepío e hai presidentes que dormen en yates de narcotraficantes. Por tanto, deberíamos de ter en conta, porque cando miramos os personaxes, hai algunhas casualidades que dan certo medo. Cando se falaba da amistade con Marcial Dorado, por medio parecía Manuel Cruz. E despois de Manuel Cruz, Romai Becaría. Na Operación Z aparece Romai Becaría, aparece Feijó e outro amigo intermediario, o señor Pachi Lucas. Por tanto, son mecanismos moi parecidos que non asimilan a que sea unha cuestión allea a realidade do Partido Popular. Mais ben todo o contrario, mais ben parece que o Goberno e o Partido Popular está dentro destas tramas. Porque estas tramas non son casualidades para que catro listos se fagan de ouros. Son redes de intercambio de favores. Éramos en esta Cámara, correos donde dirigentes do Partido Popular lle pedían a trama que colocaran a amigos de Romai Becaría en súas empresas e despois lle decían que moitas gracias por facernos caso. Con diñeiro público se financiaban empresas que logo colocaban amigos do Partido Popular e o contrario. Por tanto, aquí hai unha relación que debe de estar xa clara e que a cidadanía ten dereito a coñecer. E por eso, fronte a corrupción, o povo único que pode facer é rebelarnos e dicir que xa está ben, que non aturamos máis e que queremos claridade. E a primeira claridade é a dun goberno que compareza para decir que está pasando nesta situación. Miren, porque ademais vostedes son un goberno en fraude. Todos recordamos o famoso contrato de Feijóo con Galicia, aquel contrato que foi dos contratos máis papel mollado da historia deste país. O último punto daquel contrato decía literalmente: gobernaremos para todos, independentemente de súas preferencias. Eliminaremos prácticas clientelares e aplicaremos con capacidade de reacción a asunción de responsabilidades por supostos que correspondan. A que asunción de responsabilidades se referían vostedes? A que imputados ou persoas que reciben regalos de la hostia sigan no Parlamento Galego? Se refiren vostedes a asunción de responsabilidades, a asumir que a propia consellería está implicada nunha trama de subvencións, recursos, opacos e non pase nada. E que ademais esa trama vai a saltar, porque vai a saltar a consellería de Medio Rural e de Mar. Esa é a realidade. Donde está esa asunción de responsabilidades? De que sirven os programas e os contratos da cidadanía do Partido Popular? De nada. O único que pretenden é perpetuar ese poder, polo cual se drenan cartos públicos a institucións opacas. Eu espero
que por dignidade asuman esta comisión, sendo tamén claros que asumir a comisión sin responsabilidade para que sea unha solución tampouco sirve de nada, porque todos recordamos a falta de documentación que todavía hai na comisión das caixas, ou todos recordamos tamén como seguimos esperando aqueles papeles dos contratos con Marcial Dorado, que casualmente afogaron seca numerada. Co que está chovendo, estou seguro que moitos outros contratos comprometedores ou visitas comprometedoras a moito tempo estarán a punto de afogar en alguna caixa do Partido Popular.